Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, pedir disculpas por chegar tarde. Dame moita rabia, non? Entrar así nun sitio, interrumpir a Luís mentre estaba falando e terme perdido a intervención de Íñigo, a ver se despois me fai un resumo, non? Do que dixo. Claro, decía Ledicia que as institucións están cambiando. Efectivamente, na Coruña as cosas non empezan hasta que chego eu, non? Pero se vese que isto aquí en Pontevedra non é así. E está ben, non? Está ben. Disculpas, polo tanto, afortunadamente puden escoitar as outras intervencións que me deron moito que pensar. En fin, a de pan, bastante que pensar, non? Pero bueno, todas elas, non? E despois moitas grazas, non? Moitas grazas a María de Pontevedra e a xente que, bueno, que estivo traballando para organizar esta xornada hoxe. Moitas grazas por estar aquí, por poder compartir. Eu, lamentablemente, non vos vexo tan a miúdo, Ledicia. Me gustaríame vervos máis, pero, bueno, fago que podo. Entón, polo tanto, bueno, a oportunidade para veros aquí, agradecervos pues, a vos, non? A todos e todas vos que decidises pasar unha tarde, unha mañá de sábado escoitando falar de temas tan sesudos, non? Que pues, non sempre é o mellor, non? O que calquera dedica o seu sábado. Por tanto, moitas grazas. Tiña aquí apuntada como primeira frase para empezar, recuperar. Era a primeira palabra que tiña. Recuperar a hipótese da confluencia, non? De iso é do que estamos falando hoxe, non? Da confluencia. Claro, eu vou recoñecelo, é dicir, cada un falamos desde a nosa experiencia. Eu vou falar desde o que eu vivín, non? Desde unha experiencia concreta, que a experiencia da Marea Atlántica, que a experiencia de confluencia, non sei se de acumulación de forzas, pero eu creo que sí de confluencia, de como entendimos a confluencia na Marea Atlántica. Non porque teña que poñer a Marea Atlántica de exemplo de nada, non por chovinismo coruñés, ni moito menos, sino porque é o que me atravesa, non? É dicir, o meu corpo está atravesado de Marea Atlántica e a miña mente tamén, non? Por tanto, esa é a experiencia de onde falo e, por tanto, dende aí creo que se me entenda, non? Bueno, na Marea Atlántica, nas eleccións de maio, propusemos como hipótese, efectivamente, a confluencia, non? Que é a confluencia? Ou como entendimos nos a confluencia? Efectivamente, a confluencia, primeiro, é un mandato de unidade popular, non? Pero non só. Non só un mandato de unidade popular, como pues, foi AGE, non? No seu momento, como ese experimento importante, relevante, valiente, incluso eu devo reconhecer, naquele momento non o entendín, é dicir, hoxe vexo con outra perspectiva, pero que ten que ir moito máis alá. A unidade popular ten que responder a ese mandato das prazas do 15M. Eu creo que, e iso sí que é un análise común, hai, por tanto, puntos comuns, non estaríamos aquí sin o 15M. Ou non estaríamos da mesma forma sin o 15M. Non? E nos, por tanto, construir confluencia en Galicia hoxe significa seguir ese mandato de unidade popular de confluencia do 15M. E que nos mandata o 15M? O 15M nos mandata, primeiro, básicamente facer as cosas de outra forma, non? O que decimos moitas veces, a política dos máis fronte a política dos menos, non? Decía Amador Sabater de a cultura política do Estado español, da transición, non se preocupen, señores, aquí estamos nós, os políticos, profesionais, nós se nos encargamos, vostedes dedíquense ao seu, a disfrutar, se poden, se les deixan, pero desto se nos encargamos nós de cando en vez, se poden manifestar, votar cada 4 anos, pero aí está, non? Bueno, evidentemente, aquí temos outro mandato diferente, que é facer instrumentos políticos que podan non servir as maiorías sociais, porque isto é efectivamente moi propio seguramente da esquerda, non sabemos o que quere o povo, non vamos a levar adiante ese mandato do povo, non se sabe moi ben como que instrumento, digamos, como de onde sa ese povo e ese mandato do povo, e efectivamente non saímos o 5% dos votos, pese a que non somos o povo e que representamos verdadeiramente o povo. Frente a iso, temos que artellar espazos políticos e organizacións e organismos que sirvan para dar entrada a esa participación dos máis, non? A esa participación e a exercer, por tanto, esa representación como mandato deses máis, ese mandar obedecendo, non? Do que falamos moitas veces, ese mandato zapatista que é o que, pois, agora estamos intentando facer nas institucións. Por lo tanto, esa, digamos, ese mandato de participación, de
ese si nos representan, non? Que a mí a primeira vez que me berraron iso, emocioneime, non, profundamente, decir, bueno, pues parece que esta xente si, bueno, decir, si me puso aquí foi por algo, non? Querían isto, non? Querían por lo menos a promesa disto, non sei se dentro de 4 anos opinarán o mesmo, agardemos que sí, por lo menos esa promesa que nos trouxemos as institucións, non? Por tanto, outra representación, outra participación, outra organización, e por lo tanto, a forma partido, eu creo que, e ese é o meu punto de vista, e eso foi o que quisemos facer na Marea Atlántica, son dispositivos que teñen unha funcionalidade, pero que deben ser sobrepasados. Eu creo que nestes momentos a discusión non pode estar en si convertimos en Marea en partido si ou non. Esa discusión eu creo que é estéril, creo que efectivamente, tenía razón Antón, non é esa discusión, ni ninguén está dando esa discusión, polo menos nestes termos. A discusión ten que ser outra, é dicir, de que instrumentos nos ten que servir nun momento dado para unha representación nunha determinada institución, non? Bueno, as mareas municipalistas fomos a representación, o instrumento, o dispositivo concreto para os concellos nun momento histórico concreto, non? En Marea foi o que foi, quer dizer, foi o dispositivo co que o noso espazo político, e isto entendo, Pam, é difícil saber como concretamos, despois intentarei dar algunhas claves para isto, como concretamos eso que a veces chamamos o noso espazo político, el edicio decía, bueno, los de Podemos, bueno, los de las mareas, es decir, eso que somos exactamente, pois dúas institucións que son o Congreso dos Diputados e o Senado. Ese é un dispositivo correcto, o que pudemos facer, es decir, con xenerosidade por todas as partes, por os que estiveron dentro, por os que non estivemos dentro, pero pusemos a mesma ilusión, a mesma confianza e pusemos o noso corpo e a nosa cara para que isos aí se ven, con alegría, eu fíxeno con alegría, e os resultados son para estar alegres, por lo menos en termos electorais, o sea que tampouco efectivamente non nos deixemos levar polas paixóns tristes, temos moito do que estar contentas, evidentemente todo é perfectible, non? E ese instrumento máis, ese instrumento evidentemente ten que abrirse, temos que dar entrada, non, a eses máis a hora de da dación de contas, do control, do input, non, tamén positivo do que queremos levar ao Congreso dos Diputados, non, e que esta xente va a facer estupendamente, pero necesita, non, deses cauces orgánicos, non, para facelo, para, por tanto, esas costuras, non, da coalición que foi técnicamente sexan, pois, un instrumento dese espazo máis amplo, e finalmente pois veremos de que instrumento nos dotamos para concurrir as autonómicas, non? E o partido instrumental non é un fin en sí mesmo, o partido non é un fin, o partido instrumental será un fin para conseguir X, non? Pero digamos dentro dunha construción de confluencia. E por outro lado, falamos tamén e dese mandato 15M de ter outros políticos ou outras políticas, ou outras persoas diferentes. A verdad que é un gusto, non, ver os concellos hoxe en día, non? Ver o Congreso dos Diputados, non, con esta xente ali metida, es decir, dan dicindo, pero non llevan corbata, non levan traxe, levan rastas, non levan dan outro aire, decir, eu desde o meu sitio de alcalde no Concello da Coruña, miro para os concelleiros da Marea Atlántica e digo, somos marcianos aquí dentro, tío. Claro, ahora xa me vou acostumbrando, ¿no? Claro, ¿verdad? Non se facía gracia porque nunha boda que había esta mañá no Concello decían que iban a ir, primeira idea que se os ocorreu é que todos os da boda iban a ir vestidos como alcaldes. E eso na Coruña significaba ir con camisa de cuadros, non? E isto é unha anécdota, non? Pero eu creo que entendemos, non, o que hai aí de fondo. Bueno, pois xente que fale, claro, e fale a lingua sea xente, evidentemente, se estamos construindo a política do 99%, temos que falar como 99%. E eu creo que o conseguimos, non, ata certo punto. Claro, decía Pan ahora desa xente que, bueno, a que decimos representar, pero que ao final nos molesta. Eu fago un experimento de cando en vez, cando alguén me empeza a seguir en Twitter, de vez en cando miro a que máis sigue. A que máis sigue, non? E vexo a Risto Mejide. Non, vexo al gran hermano VIP. Vexo a Lucas Pérez, bastante. Vexo a Íñigo Errejón moito. E despois está Xulio Ferreiro. Digo, ostras, pues, quero dicir que... Claro, pero isto mola, mogollón. Mola.
non? E era para o que estábamos aquí, non? Para que efectivamente esa, é dicir, esa xente o que é, é dicir, a xente que vive con nós, a xente que ten as mismas inquietudes realmente con nós, que nós, dicir, pois podan ter acceso ás institucións, non? Para iso vai traballar a Marea Atlántica nas autonómicas, para iso, dicir, para crear este tipo de dispositivo, e estamos dispostos a facelo. Como? Dicir, como facer isto? Bueno, eu creo que actualmente estamos construindo confluencia en varias pistas, non somos un circo de varias pistas, non o digo porque, o sea, payasos, pois ven aí, equilibristas, non, neste momento. Varias pistas, non? Unha pista son as mareas municipalistas. Eu creo que as mareas municipalistas non poden ser pensadas como un nodo dunha estrutura territorial máis ampla. As mareas municipalistas teñen vida por si mesma, teñen futuro por si mesma, por si mesmas, e son proxectos políticos enraizados no territorio por si mesmos. Por tanto, este é o primeiro elemento que temos que ter en conta, non? Non somos, por así decirlo, un elemento temporal que vai a ser sobrepasado, non? Porque, entre outras cousas, a cidade, por así decirlo, é o campo de batalla das políticas nestes momentos, non? E isto, sin entrar nas cuestións territoriais de Galicia ou na división entre provincias, pero a cidade é onde vive a maior parte da población, onde se dan as grandes batallas políticas, onde están os poderes financieros e fácticos, e ese é un campo de batalla esencial, non? Por tanto, e ademais, vemos a potencia que tivo isto en Galicia, non? Como, desde unha experiencia, dúas, tres, cato, de repente, temos dúcias de mareas por todo o país, e iso é unha potencia en sí mesmo, non? En Marea, evidentemente, Marea é outro lugar onde construir confluencia. É dicir, Marea foi, repito, que nos deu tempo a facer. Perfectible, por suposto, criticable en moitos aspectos, supoño. Non me vou a meter aí. Pero, efectivamente, foi un pasiño atrás con respecto a Mayo. Porque, evidentemente, é unha coalición, que se figura como unha coalición, e só agora está vendo a necesidade, non? De abrirse e a necesidade de que o aire axude a levar isto para adiante, non? Pero a mí me parece un lugar esencial onde seguir construindo a confluencia, abrindose, repito, permitindo que todos os actores do nosso espacio político estén aí, teñan cosas que decir e utilicen o instrumento de Marea para reivindicar en Madrid, sí, no, na Coruña quere salvaguardar a súa fachada marítima e que depende do Ministerio de Fomento e de Portos do Estado, necesitamos aos compañeros que están no Congreso dos Diputados para que nos voten unha man. O mismo pasará en Ourense, o mismo pasa en todos lados. Por lo tanto, decir, esa camaradería ten que estar aí, non? Nestes momentos, evidentemente, hai o proceso de Mareas en Común, donde tamén se está construindo confluencia, non? Cire, é moi positivo, non? Funcionar como esos átomos que se van unindo ao longo de todo o país, que se van federando, que van intercambiando experiencias, que van construindo xuntas en todas esas reunións, na Pobra, na Estrada, e en donde toque, non? Ao longo de todo o país. Porque tamén, é dicir, é a forma de construir nun espazo territorial diferente, é dicir, no espacio do concello, no espacio da cidade, moito máis doado facer determinadas cousas, a participación, o compañerismo, é máis doado, o roce fai o cariño, non? En espazos máis amplos é máis difícil, pero, é dicir, se seguimos tendo esa colaboración aí, esa cooperación e as metodoloxías, non? que nos levan a iso. E evidentemente as organizacións políticas, os partidos políticos teñen unha relevancia esencial en todo este proceso. Os partidos políticos entenderon en Mayo cal era o papel. O papel era non liderar o proceso, non poñerse diante, coller a bandeira e pedir que os seguísemos, sino ver que había un proceso de unidade popular amplo, de confluencia, poñerse detrás e empurrar. E con toda a súa xenerosidade, con toda a confianza en que dese proceso iba a salir algo forte, optaron por esa fórmula. E foi un éxito. Foi un éxito esencial, non? E, evidentemente, hai cousas antes. Non naceu a vida en Mayo, pero, sino que pasou en Mayo, eu creo que non estaríamos hoxe onde estamos aquí no noso país. E despois, a sociedade en sí mesma, a ciudadanía organizada e non organizada, que ten que aproveitar os espazos de participación que abramos, non? Por tanto, é moi importante que en toda esta construcción de confluencia deixemos un espazo para que se incorporen esos actores desde asociacións de veciños, movemento ecologista, movemento sindical, calquera tipo de sociedade organizada e persoas, evidentemente, a título individual que queran colaborar, non? Iso
decir, iso funcionou na Coruña, por que non pode funcionar noutros lugares, por que non podemos adaptar eso a un espazo máis amplo, non? Evidentemente, temos pouco tempo e hai que coser todo isto, e non é doado, entendo que non é doado, pero eu estou confiado. Esa potencia deses 30 e pico mil votos na Coruña, máis de 40 mil nas Xerais, de máis de 400 mil votos en todo o país, esa ilusión que está aí, a xente ten a ilusión, por tanto, nós temos que estar á altura desa ilusión que a xente está depositando en nós. E iso require de moita generosidade e de moito compañerismo por parte de todos e de todas. Por tanto, repito, confiemos na potencia do proceso, non repitamos erros. Eu propoño que convoquemos un gran momento constituinte en Galicia nas próximas semanas. Un gran proceso, unha marea viva, donde nos xuntemos partidos, mareas municipalistas, o proceso de mareas en común, e saquemos unha proposta para adiante. Unha proposta...